realidade é a falar con vostede. Estivamos pensando, se seguimos a vontade. Se di interesados, a miña parte xa a coñecen. É máis un interese por vos que por mí. Só que o que nos ofreceu parece-nos un pouco... Vou estar a dicir. Estou seguro de que non vai empezar un todo, que xa está máis do que todo. Vamos, vostede mesmo me dixo que algún servicio poderia tirar a casa que me va a hacer. É durísimo. Miña muller mata, pero voy a facer a última oferta. Non está mal, non está. Cabrón, Alter. Sí, non sei. ¡Home, señor Pampín, qué sorpresa! Alcalde, señor alcalde. Que? Se ve un saco facer con vosa casa? Pois vimos precisamente falar co señor Puteiro. Andamos vendo venderte, negociando precios. Ah, sí, pois eu tiña que falar con vostede. Xa sei que outro día tuve un pequeno contratempo coas portas do orde público. Sí, ben, a verdade é que... Mas non se preocupe, eles cumplen co seu deber, claro. Pero para iso estamos as altas instancias, non? Ben, eu sei que non é da súa intención infringir a lei, home. Merda, equivoquei molero. Vai rascar o cu. Home, señor, Mateo Esparro. Grábame, señor Pampín, qué sorpresa. Joder, que hagan gilipollas, tío. Espera, a tomar.